era esta da presión, era a seguinte. A seguinte... Normalmente o que facemos é empezala... Moitas gracias por estes aplausos tan bonitos. A seguinte normalmente empezamos así que hai unha presentación, pero o batería olvidouse. Entonces, estou na presentación. Ser diplomático. O abichao, abichao, abichao. Está preparada para facer saltos continuados, por exemplo, a da comba. É de Óscar, notase, verdad? Na cama ten que ser un monstro,
Vamos a beber, vamos a relajarnos. Despacio. Bueno, esta é a que nos saca as primeiras gotas de sudor. Un chip, música moderna. É pola insistencia, Ahora podes descansar, pode tomar unha cerveza. pola obsesión de Óscar. Tócalle a Tonecho, ora a falar moito. Que va pouco. Vamos a tocar un pasodoble romántico, que lle puxemos no romántico, porque se chama Pasodoble dos da Fraga. E a Fraga é en Ordes, é un lugar, a Fraga, non é unha persoa, aparte de que é unha persoa ou moitas. Os gaiteiros chamábanse os da Fraga. Ao que vou que este pasodoble recréanos un ambiente de posguerra, un ambiente romántico, pero non entremos na fame, sino no romanticismo, non? Crea un ambiente desa época dos anos 50 ou así. O podedes escoitar, ademais podedes escoitar un dúo de zanfona e guitarra francamente espectacular. Thank